acudir á presentación deste traballiño divulgativo, unha realidade que afecta a nosa historia e a nosa orixe, certamente, o sea que son as raíces non somente de todo o que, bueno, ten que ver co camiño de Santiago, ca tradición en torno a traslacio do apóstolo, a chegada a nosas terras e todo o que eso significa, pero ao mesmo tempo tamén é historia, de verdade, da nosa terra e da terra concreta, gracias, pues, do Grove, etc. Eu penso que, bueno, pues, por unha parte, alegrámonos todos de que se fan estes traballos, de que siga vendo que no campo da historia, na arqueoloxía, no traballo dos arquivos, que son uns traballos que non son a veces non son moi lucidos habitualmente, pero que despois lucen cando despois dun traballo de tempo paciente, pois aparecen conclusións, aportacións e vanos desvelando quizáis esa nosa historia que ao mellor témola como un mosaico no que lle faltan ainda moitas teselas, pero vaise compondo, verdad? Así que sexa a palabra de Bruno, que foi o autor deste traballo, e que el nos diga, nos conte, non sei, supoño itinerario, proceso, como foi chegando a todo isto que hoxe aflora, falando do Grove como porta xacobea. Así que tú é a palabra, Bruno. Dalle, se queres, a ese micro para que te escoiten a mellor un pouquiño máis. Aparte de agradecer a presencia de don Valentín sempre, de Política Lingüística, a todos os que estades hoxe aquí. Bueno, moi bons días a todos. Agradezo moito ao excelentísimo e reverendísimo señor arcebispo que nos reciba hoxe na súa casa, a todos os presentes, tamén a Valentín, da parte da Xunta de Galiza. Na primeira parte, querría basicamente falar un pouco dos agradecementos. Tamén quero ter unhas palabras para Chesky, que foi en parte un dos promotores desta idea, a Ventura, que é un párroco moi comprometido e moi dinámico na parroquia de San Vicente dos Groves. E, bueno, basicamente veño a falar dun episodio moi concreto, que é o da traslación do corpo do apóstolo dende Jerusalén a cara antigua Galaequia. A orixe deste traballo está nun libro que publiquei este ano sobre o Grove, no que fago un repaso de aproximadamente 2500 anos, no que me centro nas xentes comuns, dende a século IV, século V antes de Cristo aproximadamente, ata principios, comezos do século XX. O feito que nos trae aquí é tamén o descubrimento fai 40 anos dunha moeda nas excavacións de Adro Vello, do xeito no que adoita suceder tamén nas excavacións arqueolóxicas, que en certo sentido é como un pouco de casualidade, porque resulta que nunha das excavacións que dirixía o profesor Carlos Otero, unha estudante da Universidade de Santiago de Compostela, nunha pá de area atopou o 22 de agosto de 1985 unha moeda. Entón, a xente, os especialistas que nese momento comprobaron a moeda, xa viron que estaban dentro pois dun achado que sería esencial dentro da historia numismática medieval e bueno, marcou un antes e un despois en certo sentido tamén no tema da peregrinación xacobea. Entón, falamos dunha moeda de vellón que ten 13 milímetros de diámetro e un peso de 28 gramos e correspóndese co reinado de Fernando II entre 1157 e 1188. E unha das cuestións esenciais desta moeda é que se trata da representación iconográfica máis antiga que ten como tema a cuestión da traslatio do apóstolo Santiago. No reverso da moeda está o feito esencial que aparece o corpo do apóstolo tumbado. No folleto aparece así unhas reproduccións da moeda, aparece o corpo do apóstolo tumbado e na popa da embarcación aparecen os dous seguidores que están co apóstolo, que son Atanasio e Teodoro. De modo que o reverso da moeda é o motivo esencial da mesma. E no centro aparece tamén a inscripción Santi Jacobi, que fai referencia á marca da ceca que funcionaba en Santiago de Compostela dende o século XI ata comezos, a primeira metade máis ou menos do século XIII, e que é o sitio onde se produce esa moeda. Entón, sabemos, segundo os textos religiosos, que a Santiago mátano no ano 44 despois de Cristo
mandado matar polo rei Herodes Agripa I, a cabeza sae referido no libro do Feito dos Apóstolos, e despois estes dous discípulos fanse cargo dese corpo e uns séculos despois chegan á antigua Galaequia. Entón, a idea é que, seguindo este relato, si salen de Xerusalén, partirían por todo o Mediterráneo, acabarían costeando a costa de Portugal, sur-norte, e a porta de entrada para chegar a Padrón, a porta de entrada natural da Ría da Arousa, sería esa esquina que representa o Grove e, sobre todo, a Drobello, que cadra xusto no sitio onde se atopou a moeda. Entón, bueno, viríamos un pouco a reivindicar ese papel do Grove, de San Vicente, unha igrexa que, por outra banda, ten unha historia moi antiga, porque xa temos referencias documentais a San Vicente dende época alto medieval, é dicir, século VI, VII, VIII, IX, e igual tamén hai que destacar que o Grove naquela altura tamén conservamos documentación medieval abundante neste sentido, era unha illa. Hai moita documentación, por exemplo, referente ao mosteiro de Santa María da Armenteira, na que se fai alusión ao Grove como illa. Entón, non sería... bueno, pois, poderíase pensar que nesa traslación do corpo o Grove sí que xogou un papel importante. E, ademais, Adrobello é un dos xacementos arqueolóxicos máis relevantes do panorama arqueolóxico do noreste peninsular. De feito, foi declarado BIC no ano 2022, e o nivel principal de Adrobello é unha vila romana que se estende dende o século I ata o século V despois de Cristo, pero en liña coa tradición derivada da conquista romana, atopamos unha industria de salgadura ali, onde varias excavacións arqueolóxicas, incluso algunhas máis recentes na última década, nos falan dunha produción excedentaria, é dicir, pasamos na época castrexa dunha economía de subsistencia en Adrobello a, tras a conquista romana, unha economía que pode exportar produción, e de feito podemos destacar tamén así, a nivel de anécdota, que nunha das últimas catas que se fan neses píos de salgadura, a inmensa maioría de produto que había era a sardiña, con 90 pico % da porcentaxe. Esa orixe da fábrica de Salga estaría no século I despois de Cristo e sería abandonada 2 séculos despois, no século III despois de Cristo, máis ou menos, seguindo tamén a liña do resto das industrias de salgadura do noreste da Península Ibérica. Entón, nada, pola miña parte, tampouco teria moito máis que dicir, sino reivindicar de novo a historia do Grove, o vencello que ten coa tradición xacobea, e penso que, neste sentido, o título deste folleto divulgativo, o Grove Porta Xacobea, está moi acaído. De novo, en xullo de 2017, xa para rematar, pois desde xullo de 2017 temos unha escultura na igrexa de San Vicente de Grove, que está cara ao final dese folleto, na que se pode ver unha representación nun tamaño moi considerable da moeda da traslación do apóstolo. E aí penso que tamén se poden distinguir un pouco as figuras tanto do apóstolo como de Atanasio de Teloro. De modo que nada, pola miña parte nada máis. De novo reitero o meu agradecemento ao Arcebispado de Santiago de Compostela por ternos recibido hoxe aquí con tanto interese, a Xunta de Galicia polo seu apoio, e agradezo a súa atención. Moitas grazas. Moitas gracias. Espera, queda chistín este máis. Ben, pois moi bo día. O señor Prieto, así querido Bruno, autor deste folleto divulgativo que che presentamos todos que estades nesta fermosísimo Pazo Arcebispal que hoxe nos acolle tan hospitalariamente como sempre. O Grove xa por si é un enclave magnífico, con un posicionamento xeográfico, unha historia cultural que é ben coñecida en toda a zona da Arousa, en Galicia inteira, en España inteira, en o estranxeiro. Moitísimos son os motivos que nos poden levar ao Grove.
as famosas paisaxes, as súas praias, a súa gastronomía, os emblemáticos lugares, vistas que temos ali. Pero hai outros atractivos engadidos que están ao mellor máis ocultos, ou cando menos que non se coñecen aínda ben, aínda que nos últimos anos labores como estes, como os acaba de expoñer Bruno co seu libro, todo o labor divulgativo levado a cabo polo noso motor de explosión, o Padre Ventura, que como pastor da Igrexa, dinamizador cultural e amigo rodeado de xente como Serchesky, o propio Bruno que nos acompaña, pois deron a coñecer o que xa de por sí, como digo, é unha zona moi rica, tanto dentro do ámbito, desde o punto de vista paisaxístico, xeográfico, tamén económico e tamén turístico. Pero o achado dunha moeda, como se narra aquí, é un feito, evidentemente, unha peza pequena, unha peza, casi podíamos dicir, minúscula, pero que ten a importancia da información que revela, non? Iso por un lado. E por outro lado, a antigüidade deste achado. Eu gustaríame destacar este aspecto. Estamos falando do reinado de Fernando II. Fernando II era avó de Alfonso X Sabio, que escribiu as Cantigas de Santa María. Imagínense a época, a referencia cronolóxica e cultural da que estamos falando en Galicia. Todo isto que nos leva a pensar que os asentamentos con dinamismo cultural, económico, con todos estes aspectos que acaban de relatar as voces que me antecederon no uso da palabra, estamos falando dunha zona moi interesante, tanto dentro do punto de vista dos xacementos como do punto de vista de todo canto vestigio cultural nos pode aparecer aí. Estou segurísimo de que esta moeda non deixa de ser un testemunho singular, pero non único, de toda esa actividade con respecto á salgadura, ás peregrinacións, o tránsito e tráfico de materias procedentes do mar e tamén da terra, nos ten agardando en Adro Vello e por extensión de toda o que hoxe é ese istmo, esa península do Grove. E todo isto, hai que dicir tamén que o estamos publicando en vésperas do ano 26, que ven sendo a preparación dun ano xacobeo. Non podemos perder a perspectiva de que o ano 27 é un ano xacobeo, e todos estes motivos deberían adquirir un carácter especial, unha especial intensidade a hora de proxectar ese gran fenómeno que experimenta a nosa terra a cada certo tempo, que é o ano santo, o ano xacobeo. Porque son, dixo Goethe, que Europa se construíra peregrinando, e se alguén construiu peregrinando Europa é Santiago de Compostela, é o feito do achado da súa tumba aquí en Santiago. Pero por todo ese periplo temos moitísimas cousas que contar, temos moitísimas cousas que destacar. Temos que, ademais, desestacionalizar e irrigar todo o territorio galego dese gran fenómeno que é o fenómeno xacobeo. En Adro Vello están facendo moi ben, e esta mostra que hoxe temos aquí, que é unha mostra pequena, iso sí, divulgativa, fácil de entender, que pon todos estes coñecementos dun enclave, dun castro, dunhas prospeccións arqueolóxicas, dunha moeda, pono ao nivel do coñecemento de prácticamente de calquera, e que eu creo que agora no futuro próximo o que debemos é abordar, por exemplo, a súa traducción a moitas linguas, para que todas as persoas que queiran acceder a esta información saiban que aí en Adro Vello, en San Vicente, no Grove, pois teñen un lugar que visitar, teñen un lugar que ir para saber que un día, por ali, ben perto, seguramente, pasou esa barca da pedra, camiño, diría Flavia, camiño do Pedrón de Padrón, e que ali houve asentamentos xa hai moitísimos anos que, de algún xeito, propiciaron toda unha cultura fermosísima, profunda, dos que non todos os países poden presumir, e nós aquí sí. Ese clave, xusto á beira do mar, á beira dese mar da Arousa, que nos está abrindo a porta a un pórtico, porque tamén é un pórtico, o pórtico atlántico, que nos leva a mar, verdade? Onde están as nosas comunidades de inmigrantes en América, e que gardan tamén os vestixios dunha das culturas máis ricas que hai de Europa, que é a nosa, a cultura galega, é unha boa mostra isto. Por tanto, agradecer a Xunta de Galicia e do Goberno galego o esforzo que fixestes, primeiro, por ter a intención de divulgar e de dar a coñecer
este pequeno milagre que foi a aparición da moeda. En segundo lugar, polo alto valor histórico e conceptual que ten e ilustrativo que ten. E despois, por estar, pois eu creo que de forma sublime, facendo unha promoción dunha terra fermosa, dunha terra que é na que vos habitades no día a día, pero que todos que nos gusta ir ali de vez en cando non a facedes, pois iso, moito máis acolledora, moito máis hospitalaria e con moitísimos máis tesouros que ensinar como este de Adro Vello e a moeda que fai alusión á traslatio do Coro dos Apóstoles. Moitísimas grazas por tanto traballo, porque isto son horas e horas. Antes dicíamos debaixo dun flexo, agora dicimos en frente da pantalla dun ordenador. Pero vocedes un equipo dinámico, con moito mérito, e seguir traballando, porque desde logo que se nos pode asegurar que seguiremos apoiando este tipo de publicacións e todo o canto teades a coñecer nunha terra pois bendita polo mar e polo sol e tamén polo comercio, polo que nos di esta moeda e que nos axuda a presumir, e como digo sempre, e a darnos conta de que vivimos nun paraíso, ainda que a veces non nos damos conta de ello. Moitísimas gracias por collernos. Gracias a ti, Valentín, moitas gracias. Pois hasta, pois moitas gracias a todos e de novo parabéns para quen fixo posible o traballo, que non publicou, e parabéns para todos aquí presentes, porque a fin de contas o camiño e os camiños son sempre tamén en realidade de persoas que o percorreron nunha tradición que non leva a mesma orixe precisamente do feito xacobeo e a memoria e restos do apóstolo aquí en Santiago, pero tamén dunha terra que se descubre aberta ao mar, que iso que fermoso, é verdad? Que ali recollen unha ría grande, hermosa, pero que ao mesmo tempo abre e recolle, así que, polo tanto, a seguir traballando nesto. Espero que ainda teñas moito que desvelarnos e moito que falar hasta que teñamos pouquinho a pouco máis tesela neste mosaico da nosa historia, así que moitas gracias a todos.